prototipos nas vacinas. Falaron de facer os packs máis resolutivos onde? Onde están eses puntos de atención continuada máis resolutivos que cada vez teñen menos persoal e menos recursos? Sabe vostede como atenden aos tráficos? Non teñen traces anticorte. Sabe vostede que teñen que ir a urxencias nos hospitais a pedir materiales de fai anos? Sabe vostede que cada vez teñen menos profesionais traballando? Triaxe Manchester. Non se cansa de repetilo. Implantan a triaxe sin poñer máis persoal e, polo tanto, ao final, o que fan é sobrecargar. Por que? Porque o persoal que puseron en algún servicio de urxencias non é suficiente para soportar a carga de traballo que se incrementa con esa triaxe, sobre todo para os profesionais e as profesionais de enfermería. Vostede o sabe, ampliaron as urxencias do Chuac, sí, pero sen poñer máis profesionais, co cual agora mesmo teñen as mesmas urxencias con máis superficie e menos persoal. Por tanto, están todavía peor. E vostede, debe ser que como non vai por ali, non se entera da situación na que traballan os profesionais. Cando foi vostede polas urxencias durante estes colapsos? Eu sí, estive, vostede estivo. Eu non a vin, nin os profesionais a viro. Non falaron con vostede porque non vai e non se entera do que pasa na sanidade pública. Mire, o problema da hepatite C non é un problema económico, é un problema económico. Non o que dixo vostede aquí, de que se trataba dun problema de carácter de índole científica, iso é falso. O goberno dispuso un teito de gasto de 125 millóns de euros para mercar eses tratamentos. E, polo tanto, aí hai un tope de número de medicacións que vostedes pensan mercar. Fala de criterios médicos cando os fármacos e eses criterios xa están implantados. E eses fármacos están pautados, o que non hai e cartos públicos que permitan que esas persoas poidan acceder a esos fármacos nas farmacias. Evidentemente, se teñen 60.000 euros, poden mercar eses medicamentos. Os criterios teñen que poñer os restrictivos vostedes e o goberno central, porque con 125 millóns de euros xa me dirán cantos medicamentos van a comprar ao prezo que os quere vender Gilead, porque evidentemente daría en torno a 4.000 tratamentos para todo o Estado. Non sabemos exactamente porque evidentemente a señora ministra primeiro e o señor ministro actual pois continúan negándose a dar a cifra exacta de canto nos vai custar a broma de que vostedes non queiran negociar nin traballar para que os tratamentos saian máis baratos e se poidan tratar máis pacientes. Porque vostedes decidiron que prefiren facilitar o negocio da farmacéutica. Vostedes evitaron presionar a empresa e evitaron que se produza esta medicación con máis xenérico. É a súa decisión, é unha decisión política, non é unha decisión médica ni científica. Os criterios científicos, señora Mosquera, valórase antes, cando a xencia do medicamento, da luz verde ao medicamento. Non despois, cando os pacientes e as pacientes teñen a expectativa de curación e ven que están morrendo día tras día. Señora Mosquera, non foi quen de decir ninguna das cousas que dixen na intervención, a facilitación deses negocios da privada. Sabe vostede que non pinta vostede nada máis aquí que ser brazo de madeira das privatizacións. O estamos sufrindo na sanidade pública. Que segundo, esa sanidade pública, segundo esa triaxe en Manchester que a vostede lle gusta tanto, está en vermello e necesitada de resucitación gracias aos seus recortes. Recortes, señora Mosquera, que evidentemente matan, pero o seu plan vai ben. Gilea, Mitsubishi, General Electric, Indra, Eulen, a vostede non lle faltará empresa na que colocarse, aínda que sexa a costa da vida das xentes humildes.